Fundación Caixa Galicia trae a obra do artista que nos 80 encheu de arte Nova York. Keith Haring, ata o 10 de xuño na Fundación Caixa Galicia en Ferrol. Mulleres invisibles, neste planeta negámonos. Aquí a invisibilidade é só un efecto, unha ficción, un truco de realización para falar dunha estrea que ten como escenario a Coruña e como protagonista a María Bouzas, unha muller invisible. Unha ollada urxente á madurez das actrices. Falamos cunha actriz que leva décadas compasinando a televisión e o cine. Mabel Rivera descobre a súa paixón por La noche de la iguana. A única maquilladora galega seleccionada aos Óscar por Mar Adentro. Un cineasta argentino que arrasa nos festivais e non deixa indiferente. O crítico musical Jesús Ordovás lembra o cine de Almodóvar. Agradecemos os cartéis de cine, entre tanto, cartel electoral. Entre eles un novo título con Galicia por medio, Unha muller invisible, con guión de Belén Gopegui e dirección de Gerardo Herrero. Unha historia de seducción con galegos no reparto desde María Bouzas ata Tamar Novás ou Pepo Suevos. Non teñas medo, Luísa. Maquíllate, actúa. Usa todo o que che dixen. Pero anda contento, porque ninguén perdoa unha muller que sabe o que quere e o consegue. Un día a dejar de ser. Es una película de mujeres, está escrita por una mujer y el personaje protagonista absoluto es una mujer. Es una película que tiene una mirada además desde el punto de vista de la mujer, ¿no? Todo lo que pasa es a partir de la mirada del personaje que interpreta María Bouzas y es una película... no hemos querido quitarle que fuera una película feminista, no porque esté en contra, sino porque nos parecía que el mundo de los hombres no permite el feminismo. Es que quiero que me mire. Necesito que me mire. ¿Está lo dicindo en serio? Que apostamos? Unha cea. E a risas. É unha muller que o seu mundo emocional e o seu mundo afectivo non o mostra, quizáis polos ambientes nos que traballa, non estes ambientes de executivos, tampouco de alto rango, de medio rango, no que as relacións humanas realmente non se basean na sinceridade, senón na simulación. Como fago para yo dicir sen ferilo? Pois, se clara, dille a verdade e, sobre todo, que non sinta que tes lástima del. Iso é o que máis lle pode foder a un tío. Definir mi personaje. Pues yo creo que es definir un poco al hombre maleducado por una sociedad franquista. Teniendo en cuenta que tengo 49 años, me crié en esa sociedad y nos metían unas ideas en la cabeza un poco anómalas, vamos a expresarlo así para no manejar mayor contundencia, ¿no? Y entonces nos intentaban expresar que nosotros teníamos que ser los mejores, ¿no? Que las mujeres estaban a nuestro servicio, que nosotros éramos los triunfadores, que nosotros éramos los conquistadores, los seductores. Que fas aquí? Non ías quedar hoxe na de Jorge? Tiña que recoller algunhas cousas. Non entendo por que non vas vivir con él. Non empecemos, Mincha, que son a máis bella. Acórdache. Pues Marina es una chica muy joven que vive con su hermano, que es más pequeño que ella. Son huérfanos desde hace tiempo. Ella ha renunciado a evolucionar en sus estudios y se ha dedicado a trabajar muy duro desde joven para salir los dos adelante. Ellos conviven. Hablábamos con Tamar, ¿no? El actor que hace el personaje de Javi, hablábamos que ellos son como un matrimonio, que ellos han pasado a cubrir los roles, ¿no? Él es el padre y ella es la madre. Mariña, ti non estiveches casada. Xa, pero tampouco estou tan segura. Ademais, unha persoa que vive tan só coa súa irmá, que son dous irmáns completamente sós, creo que hai ese amor mutuo que tan especial, porque as relacións normalmente de irmáns, pois hai os típicos malos rollos. En esta película o que máis interesa é a boa relación que teñen estas dúas persoas. O meu personaxe chamase Marcos, digamos que é un fulano triste porque ten un bo traballo, ten un bo sueldo, pero non ten nada máis. É dicir, forma parte, se fixéramos unha comparación do que ten que afrontar a personaxe de María Bouzas na película, que é como unha loita contra un
contra un muro, non. O meu personaxe sería simplemente un ladrillo dese muro, é unha cousa máis, unha gota máis no vaso. Tes unha gran responsabilidade. Hai xa 3 anos, e non rías. 3 anos que a min non me bica ninguén. A madurez non ten por que ser sinónimo de invisibilidade, polo menos para aquelas actrices que melloran cos anos. As liñas da vida sí son sinónimo de experiencia. Et moi la fille libérée, confondant le jour et la nuit, pratiquant l'amour bissonnier comme un défi. Pasan dos 50, sofren o machismo da beleza corporal, a escravitude dos fillos, a tensión continua da obriga do triunfo e a loita coas novas de 20, as sobradamente preparadas de 30 anos e as operadas de 40. Este vuelo, para tu información, ha costado 5.000 euros. Din delas que non lles ofrecen papéis, que deixaron de ser os mitos eróticos do pasado e que perderon a estela das máis novas, pero o cine garda para elas un lugar que non é precisamente invisible. Se muere de odio y de celos hacia mí, y es normal. Yo soy guapa y rica, y ella es fea y pobre. Non cobran como hai anos e tiveron que engancharse a papéis fortes emotivos, aínda que sen a mesma repercusión nos cartéis e nas estreas. You know, this really doesn't concern you. Sobreviven na busca de historias nas que ser nais preocupadas e ata boas prematuras. Aprenderon a facer cine cos grandes e agora agardan as súas oportunidades cos máis novos. Nunca imaginé que fuera a pasarme una cosa así. No sé. Se fue dando de una forma natural. Ella estaba sola aquí, nos hicimos amigas. Se quedó a dormir varias veces y una noche... No hace falta que me cuentes detalles. Son admiradas, pero necesitan que lle lo digan, máis ca nunca. Tan maravillosa que al verte cualquier hombre correría aullando de alegría. Durante el programa, recuerden, no deben mirar a los monitores. Y, por favor, nada de tonterías ni de palabrotas. Joder, no soy ningún cretino para que tenga que decirme eso. Han venido ya tantos cretinos al programa que uno ya no sabe de quién puede fiarse. Nesta República Independente do cine temos candidatos propios, chegan do Caribe e son máis piratas cos políticos. Desde Planeta Cine pedimos o voto para Johnny Depp. ¿Nadie ha venido a salvarme únicamente porque me echaba de menos? Johnny Depp embarca de novo a fronte da enésima grande estrea da temporada. Recadará seguro máis cartos que a segunda parte da saga. Gran batalla final na que loitan non só polas súas vidas, senón tamén pola liberdade. Filosofía pirata. Por muy ingeniosos que nos creamos los piratas, tenemos muy poca imaginación para poner nombre a las cosas. ¿Cierto? Una vez navegué con un fulano que había perdido los 2 brazos y parte de un ojo. ¿Cómo lo llamabais? Larry. ¿Estás bien? Sí. Me alegro. Drama danés que competiu nos Óscar a mellor produción estranxeira. Rodada entre Copenhague e Calcuta, fala de segredos familiares e de como alguén pode manexar a túa vida, con actores de primeira como Mads Mikkelsen. Definitivamente hai máis vida ademais de Lars von Trier. ¿Qué nos impide ser libres? ¿Señorita Dre? Las prisiones. Por supuesto. La escuela. La escuela, exacto. Todo el sistema educativo. ¿Y usted no es la máquina? Creo que no te he oído. Ryan Gosling puido gañar o Óscar polo seu papel de profesor novo nun instituto de zona marxinal. A temática xa vimos na carteleira varias veces no que vai de mes, pero neste caso agocha un segredo que lle dá máis forza a cinta que en anteriores ocasións. Me desenganché en gran parte. Ahora lo hago para sobrevivir. We're all alone, no chaperone can get our number. The world's in slumber, let's misbehave. Non, nunca me cadrou nin de estar, o sea, nin facelo eu. Disfrutemos de la despedida. Que pouco excitante está resultando isto. Quitaría certa prenda que leva posta para deixarma tocar. Só tocala. Que foi o que fixo vostede? A maneira de contalo
tiña unha certa sensualidade, é dicir, que ás veces as cousas excesivamente explícitas non teñen por que ser as máis... Veña, vamos. Vamos. El cartero sempre llama 2 veces. Precisamente hai unha escena de seducción moi explícita na que está Jessica Lange e Nicholson, que se enrollan violentamente, ¿no? O sea, dunha maneira moi carnal, é dicir, aí hai moito desexo contido. Desperately seeking Planete Thine. Volvemos ao argumento central da noite para falar cunha actriz madura de discreta traxectoria. Entrevistamos a Rosanne Arquette no Porto e descubrimos que segue tendo a mesma ollada daquela moza que buscaba a Susan desesperadamente. Lance! É a 1:30 da mañá, Cona! Que carallo está pasando aquí? Quero interpretar mulleres en vez de meterme na pel de nenas. Eu xa non son unha nena. Estou moi contenta de interpretar a alguén da miña idade, sen tapuxos, sen maquillaxe. Dear Lord, we thank you for this food, your gift of toil, and the blessing of good weather you have given us this summer. Amen. Adoro a improvisación e por iso quero tanto a directores como a Martin Scorsese, que che deixan liberdade á hora de actuar. Non quere que lea nin nada. Non, é un papel máis ben de improvisación. Que clase de improvisación? A televisión é un traballo moi duro para un actor. Non sempre satisfactoria, é cuestión de oficio. Igual alguén se lembre de min. Observando a Madonna co paso dos anos e doutros traballos que ten feito, está claro que é unha actriz honesta, unha nai e tantas outras cousas. O certo é que admiro. Bo traballo, descoñecida. Susan. Tarantino, quen o coñece, sábeo. Fala tanto e tanto e sabe tanto sobre cine e sobre televisión. Para min é un auténtico yonki dos media. Di algo. Algo. Iso sí que é unha viaxe. Estou moi entusiasmada traballando tras a cámara e cos actores. Estou preparando un proxecto para dirixir unha película antes de finais de ano. Non teño profesión, nin diñeiro, nin vida amorosa. Xa, pero botaslle peito, nena. Eu fago unha cousa moi pequeniña, un granito de arena dentro do que é un proxecto. Entón, eu quero que o meu granito este ao lado do montón, non se sai unha cousa aparte, non? E ademais é a maxia desto, que somos moitos traballando para unha mesma cousa e para unha mesma maneira de verlo, non? A miña maneira de traballar é que canto máis te empapes na época, logo non tes que pensar en copiar as cousas, xa estás na época, non? Entón, todo o que poidas ver de cuadros, de pintura, de libros, de buscar imaxes na hemeroteca. Penso que un busca que ninguén se fixe en o que has feito, porque se se fixen é que se sal da historia, non?
se ven o actor e ven o disfraz, é un disfraz, e non estamos aquí para facer disfraces. Sería outra cousa, que pode estar moi ben, pero sería outra cousa, non? Mar Adentro, o mesmo que os outros, eran películas que para nós eran sencillas, con moi poquita xente, moi pouca xente, moi poucos persoaxes, sempre aí é que a cámara moi cerca, que o vía todo, pero poucos. O sea, non eran de gran dificultade. Un actor a veces necesita exactamente ese pequeño detalle para agafarse a él e nos necesitamos que o actor o defenda, porque se o actor non defende o que lle faz, é un disfraz, o que dicíamos antes. Entón necesitámonos todos. Que hai algún así un poquinho máis tal? Pois sí, pero de nós tamén hai algúns que tamén son máis rabudos que outros. Cóstame máis como disciplina cando é unha cousa actual, que non hai avance, evolución, é sempre o mesmo. Entón, a min as que máis me gustan son as históricas, pero que se basan en algún libro, algunha cousa desas, porque empezas a tirar do hilo, do fío, e disfrutas moito. Os que estamos así é porque nos gusta isto, non o salón de peluquería. O sea, hai que aprender a facer as cousas mal feitas, tamén. E iso non o podes facer nunha peluquería, ou non che van a pagar por elo, vamos. ¿Qué haces que no miras Planeta Cine? Arxentino e novísimo Lisandro Alonso racha os límites da ficción e do documental nos seus traballos. Todo un luxo falar con este cineasta que remata unha das súas películas con a imaxe dun programa da televisión galega. Unha anécdota da que el mesmo fala. Hay como una sangre nueva, pero el cine argentino que está haciendo en este tiempo, no sé, hay cosas que me gustan y hay cosas que no me gustan nada. Y nuevo cine, viejo cine, hay como nuevos realizadores que hacen películas de viejos y viejos que intentan hacer películas de jóvenes, entonces está todo medio mezclado. Yo ya no sé de qué se habla cuando se habla de nuevo cine argentino. Estábamos haciendo ahí zapping mientras filmábamos y aparecieron ahí hablando. Y me pareció muy simpático y encima porque era adentro de un barco con unos pescadores que hablaban ahí y le sacaban ahí como las tripas a unos pescados, que a mí siempre todo lo que tenga que ver con eso me encanta. Pero yo ya dije que no iba a matar ningún animal más en las películas, entonces aproveché a la gente ahí de Galicia que lo hacía. Y está en la película porque mi próxima película va a ser de unos pescadores y del mar y demás, entonces dije, bueno, bien, me viene perfecto. Pero no fue con ninguna alusión ni nada por el estilo, fue accidentalmente y me encanta, y bueno, eso. Y hablan en un idioma un poco raro, que a mí me gusta, bueno, no raro, pero un idioma que yo lo comprendo, pero hay gente que dice que, bueno, que es español, que están hablando. Perfectamente afiados para estar listos para volver ao mar en canto remate a virada. Tengo escritas 20 páginas, no creo que escriba más de 22, y sé que necesito como protagonista un alcohólico y una mujer con un leve retardo mental, es todo lo que necesito, y un paisaje increíble, y un barco, y un bar. Pues me gusta Pedro Almodóvar, es amigo mío y antes incluso de que empezara a hacer sus cortos, pues salíamos por ahí de copas, por Madrid, y él me contaba sus ideas y me siento muy identificado con buena parte de sus películas, sobre todo con las primeras, con las que se refieren a los años 80, Pepi Lucibón, Otra chica del montón, Laberinto de pasiones, ¿qué he hecho yo para merecer esto? ¿Con qué folla un hombre? Tú. ¿Tú? Con la polla. ¿Con la polla? Exacto. Pues Ciudadano Kane, elegida por casi todo el mundo como una de las mejores películas de la historia del cine. Realmente es soberbio todo, el guión, lo que fue la película,
Es entrar en un mundo que no es el mundo real, pero que al mismo tiempo te transporta a otro universo y cómo desarrolla ese universo. O sea, es meterte en el gran cine, eso es el gran cine, eso es una maravilla. Jerry, ¿has podido averiguar lo que significa? No, no pude. Entonces, ¿qué averiguaste? La verdad, no mucho. Pues me ha gustado mucho Jetem París, mejor dicho, París Jetem, y que es una sucesión así muy variopinta de cortos, de distintas visiones de París, historias que se suceden en París, algunas más divertidas, otras más originales, otras más tópicas, y algunas de ellas pues me gustaron mucho. ¿Qué haces ahí? ¿Y qué haces ahí? ¡Hago lo que me da la gana, idiota! Mueve el culo y ven aquí. Esta noite, amigos cinéfilos, vou falar do último psicokiller do celuloide. É un rapaz e chega dende Argentina. O seu nome, El Niño de Barro. A película está coproducida con España e tamén con Galicia, baseada en feitos reais e espeluznantes que aconteceron polo Bos Aires alá por comenzos do século XX. El Niño de Barro ten os seus acertos. Por un lado, unha película sobria, ben interpretada, moi creíble na posta en escena e ten unhas imaxes suxestivas, sobre todo as do carrusel. A mí lembrame moito cando era un neno e me contaban contos de terror. Tamén aos relatos de Pardo Bazán e sobre todo os máis cinéfilos lévanos a ese mundo onírico da película El gabinete del Dr. Caligari. Pero este neno de Barro tamén ten os seus tropezos. Por un lado, a película eu penso que ten un ritmo moi tedioso, que está perxudicado por certas pistas falsas e sobre todo tamén algúns personaxes secundarios. E logo eu penso que tamén a trama policial ou detectivesca é demasiado académica, demasiado seria, é demasiado realista. Imos ver, estamos a falar de cine, non? Pois falta un pouquiño de humor e moitísima tensión. Unha historia, en fin, que é moi boa, pero que está pouco aproveitada e cun guión bastante frouxo. Iso sí, hai que dicir que Maribel Verdú, agora xa de maduriña, está a demostrar que é unha actriz que non é nada limitada. En resumo, eu penso que esta película está así como algo forzada. Chega a un punto, a unha liña onde queda parada. Eu creo que se o director fose máis arriscado e pasase esta liña, estaríamos ante un filme sorprendente. Unha pena, queridos cineplanetarios, unha pena. Boas noites e ata a vindeira semana. Quero oír las novas. José Luis Cuerda volve rodar en Galicia. Maribel Verdú, a rapaza de moda, será a protagonista. Sen lugar a dúbidas, un bo ano para a actriz madrileña, quen tamén traballará en breve con Gracia Querejeta ou Gonzalo Suárez. A rodaxe de Cuerda está prevista para o mes de setembro e rodarán 2 semanas en Ourense e 8 máis en Madrid. O guión de A noite, a puta e o pan do galego Alfonso Zarauza resultou gañador no Festival de Cinema Latino de Los Ángeles. O filme, que el mesmo dirixirán, vaise rodar este mesmo verán e Luis Tosar será o protagonista. Por outra banda, no Festival de Cine do Ceará, no Brasil, estrearase a vindeira semana O Caio da Morte, tamén con guión asinado polo galego e con dirección do brasileiro Walter Oliveira. Campeón. Ata xullo proxectan en Vigo, Ourense e Lugo clásicos como El apartamento, El hombre que pudo reinar ou Vento nas velas. Trátase de renderlle unha homenaxe a algúns dos títulos da cinematografía estadounidense típicos das sesións de tarde da nosa infancia. Clásico dos míticos estudos de Universal, que retoma o primeiro traballo de James Whale sobre este monstro adorable. Repite Boris Karloff, os longos movementos de cámara, os espectaculares decorados e a fotografía en branco e negro expresionista. Unha película con moralina onde se fala da discriminación, da intolerancia e do valor da amizade. Los que escribieron La pesadilla. Un cineasta coñecido por firmar xollas nos anos 70 como Fitzcarraldo ou Aguirre, pero que tamén daquela indagaba no xénero documental. Os temas son tan variados como a súa ollada, os saltadores de esquí, a guerrilla nicaragüense ou os posadores de gando na América profunda. Algo que contrasta coa súa recomendación de non ler ensaios sobre cine, soamente revistas do corazón, cusa vulgaridade sempre será saudable e segura. Crecendo co cine galego.
En Planeta Cine. Ten 17 anos, participou en 9 longametraxes, tamén en varias producións televisivas, e comezou o cine con só 9 anos de idade cando Cuerda o chamou para protagonizar o neno de A Lingua das Bolboretas. Estamos a falar de Manuel Lozano, actor compostelán que está chamado a ser un dos máis prometedores do cine español. Chegou nun momento en que no cine español carecía de actores infantiles, e aí apareceu Manuel Lozano. Hoxe é un fixo prácticamente de José Luis Garci. Fai películas aproveitando o seu descanso nos estudios. É, evidentemente, unha promesa do audiovisual galego. Hoxe, en A Vía Láctea, falamos de Manuel Lozano, actor. Cando José Luis Cuerda estaba a preparar A Lingua das Bolboretas en 1999, achegouse a un colexio compostelán na busca do neno que encarnase a Moncho, o cativo que se fai discípulo e amigo do mestre Don Gregorio na pel de Fernando Fernán Gómez, un actor co que volverá a traballar en 2 ocasións máis. O seu personaxe no filme de Cuerda remontará insultando ao vello republicano no remate do filme, baseado en relatos de Manuel Rivas. Con Fernán Gómez traballará as súas ordes no ano 2000 para Lázaro de Tormes, filme que o veterano director deixaría por enfermidade aos poucos días. Na segunda sería o ano pasado como compañeiro de reparto en Mía Sara, para Gustavo Ron. O propio Lozano recoñece a súa admiración por Fernando Fernán Gómez e mesmo afirma que o grande actor é o seu único amigo de verdade entre os actores. Manuel Lozano traballou sobre todo para José Luis Garci, en You Are the One no ano 2000, 2 anos despois para Historia de un beso e finalmente para Tío Vivo 1950. No 2004. O director asturiano quedou con Lozano en agardalo para un novo filme, poñendo como única condición que fixera os 17 anos, idade que xa ten desde hai unhas semanas. A súa filmografía compónse de 9 filmes, 3 seriais de televisión como actor invitado e unha TV movie de coproducción galega e catalana, La Atlántida, rodada na Coruña no 2005 ás ordes de Belén Macías. Noto, non me gusta. Marchamos co actor que lle dá vida ao pirata Jack Sparrow, o camaleónico Johnny Depp, colleita do 63 e americano de Kentucky, que comezou sendo o ídolo de adolescentes para convertirse nun dos grandes. Johnny Depp rodará o vindeiro outono en España dirixido pola hindú Mira Noir. Deixámolos con este todoterreo, actor fetiche de Tim Burton, sempre disposto a interpretar personaxes moi especiais. ¿Estás listo? Si estás listo. Venga, vamos. El cielo es el límite. Porque este chicle es una comida enterita de 3 platos. Creo que puedo hacerlo mejor. Seguro que sí. No sé de qué estás hablando. Moriría por ti, Donnie. On the phone, you said you had some special qualifications? I like to dress in women's clothing. Would you like to meet my little friend? Don't try to shake his hand, he's just pretend. His name is Benjamin, that's his name. My mama says, you're insane, boy, you really are the end. You and your imaginary friend. Daddy drives the mobile library. Fundación Caixa Galicia trae a obra do artista que nos 80 encheu de arte Nova York. Keith Haring, ata o 10 de xuño na Fundación Caixa Galicia en Ferrol. Comisario. ¿Qué
clase de home fai unha cousa así? Ois, e que é isto da TDT? Pois mira, onte, por exemplo, eu vin un programa onde demostraban a existencia do Yeti. Yeti vai cabeza, parece que se escapa. Pero no pude escapar, el tiburón se llevó mi pierna. Entón metemos la perna no forno durante 5.000 años de antigüedad. Hay más, pero como se ha puesto votos y se has tirado la papada... Pois iso. A TDT é gozar dunha oferta de máis de 20 canles, calidade de imaxe e son, interactividade e totalmente gratis. A tele agora é TDT. O seu talento era a morte. Declarada culpable do delito de asasinato, este tribunal condena